se queredes renunciar ao concurso xeral de traslados ou reclamar, pois o primeiro que tens que facer, lóxicamente, é ir á página web do concurso xeral de traslados, que é edu.xunta.gal/cxt. Aí des ver xa na portada que están as instruccións, pero non me vou parar, que para iso estou facendo o vídeo, vale? Entón, nada, o primeiro é identificarse pulsando aquí no botonciño famoso este verde de encendido de televisión, lle chamo eu, vale? E podedes identificarvos con chave 365, co usuario de educación, con certificado digital, vale? Eu normalmente sempre uso a chave 365, que me parece máis cómodo, así que vou entrar xa coa chave. Ademais, a chave tamén nos vai valer despois para presentalo na sede electrónica, porque sexa a reclamación ou sexa a renuncia, as dúas cousas ides ter que presentalas na sede electrónica. Chegándoas, xa vos lo adianto, o procedimento é de 0012A. Perdón, é de 012A. Só un 0, non 2, como dixe. Ben, nada, unha vez que vos identificastes, ides aquí ao apartado de participación e tedes que seleccionar o concurso que queredes reclamar ou que queredes renunciar, vale? Eu, no meu caso, como participei por secundaria, pois escollo o CXT de secundaria. Aquí isto é novidade deste ano, que vos poñen aquí as instruccións para renunciar ou para reclamar, que a verdade é que me parece, igual que despois vou dicir cousas negativas, isto pareceme que é unha boa cousa, ter aquí as instruccións, en vez de ter que abrir outra pestañiña como facía eu antes para ler as instruccións, ou poñendo noutra ventana no navegador, etcétera, etcétera, pois pareceme interesante que aquí estea posta xa as instruccións, vale? Entón, no caso, vou empezar pola reclamación, vale? Reclamación ao baremo. Unha das cousas que a mí me parece liosa, bueno, aparte de que vedes que eu teño 50.000 instancias de tantas probas que fago, vale? Pero se como a min tiverades varias, o que tedes que buscar é a última que apareza asinada e presentada, vale? Que no meu caso é esta. Vedes que antes teño validada, borrador, pendente, validada, entón esta despois non só teño unha validada e unha pendente, polo tanto esta sería a última asinada e presentada na sede, entón esta vai ser a que teño que reclamar, vale? Entón, para reclamar aquí podes ter un primeiro lío, que é se pulsar aquí ou pulsar aquí, é dicir, na columna esta ou na columna esta, vale? Se pulsades, por exemplo, nesta, ides ver que as diferencias son moi pequenas, é a única diferencia que atopei, igual hai máis, tampouco é que me parara moito. Pero a diferencia que atopei é que aquí pon alegación do baremo, alegación do baremo temporal, e na outra columna pon alegación sobre o baremo provisional, vale? Entón, aparte de que é o que indican nas instruccións, vale? Hai que pulsar aquí, porque é o que indican as instruccións, vale? Que hai que pulsar na columna de prazo de reclamación de resolución provisional para reclamar o baremo. Entón, nada, hai que pulsar, como dicía, aquí, e vedes que se vos abre pois todos os apartados do baremo do concurso xeral de traslados, xa ides vendo, un 1, un 2, un 3, un 2, 2, 3, 4, 5, 6, que son os que hai, vale? E tamén como novidade deste ano tedes aquí a posibilidade, ou polo menos eu non lembro que isto estivera así antes, de achegar tamén documentación xa aquí en vez de facelo despois na sede, vale? Entón, xa vedes, aquí teríades que ir achegando, vale? Non é o máis habitual, ou eu creo que non vai ser o máis habitual que teñades que meter ningún tipo de documentación, porque tedes que pensar que este é o período de alegacións ao baremo, é dicir, a documentación que xa tedes metida no vosso expediente electrónico, é dicir, agora non podedes meter méritos novos, vale? Entón, tendo en conta iso, se quixerades saber o que tedes xa metido no voso expediente electrónico, tedes que ir aquí á pestañiña de datos persoais, vale? Se pulsades vais vos abrir datos persoais, pulsades aquí para identificarvos outra vez, xa directamente vos vai aparecer identificados, como vedes, e aquí no expediente sería onde teríades que ter metido xa as titulacións ou documentación ou xustificacións dos méritos que queredes alegar, vale? Eu, por exemplo, aquí en titulacións, imaginadevos, vale, porque eu non teño ningún título de escola de idiomas, pero imaginadevos que aquí houvese un título de escola de idiomas que conste xa e que o queredes reclamar, vale? Se o quixerades meter novo, vale, como hoxe me dicía unha rapaza que quería meter unha cousa que non tiña, eu xa lle expliquei, mira, agora non é o momento, se queres meteo, pero agora non cho van ter en conta. Entón, se non o tedes, faced o que queirades, pero non vos lo van ter en conta, pero agora, como deixan meter aí documentación, pois poderíades metelo, vale? Pero en principio debería estar xa aí. Entón, imaginade que eu teño aí un título, o que sei, un B2 de galego, ímonos ao sinxalo, vale? Entón,
volvemos á páxina do web do CXT, entón eu o que vou reclamar é que non me puntuaron un B2 de galego, vale? Entón teño que buscar o apartado do baremo onde puntúen os títulos da Escola de Idiomas, que é no 3, 3, vale? Aquí o vedes, certificados de réxime especial, vale? Entón aquí, pois teria que poñer, bueno, aquí é libre, vale? Cada un que escriba o que queira, pero eu escribiría, por exemplo, consta no meu expediente persoal que posúo un B2 de lingua galega pois obtido na EOI de Lugo. Solicito que se bareme. Se queredes completar porque non se me baremaba neste apartado. Bueno, aí cada un que poño o que queira, vale? Aquí se tiverades que chegar algún documento que non pode ser o documento do B2 non o te deixa metido, vale? Vai haber xente que o faga, estou convencido. E xa digo, isto é algo novo deste ano. A mí non me soa, polo menos, que antes se pudera meter aquí documentación. Pero, bueno, pode ser que teñades que volo rexeitaran por un erro no diploma ou no título ou no certificado de notas e que agora necesitades meter un documento novo pero que xa tedes metido o título, vale? Esa diferencia é importante, vale? Entón, nada, con calquera puntuación que queirade reclamar que xa conste no vosso expediente, pois tedes que facer isto que acabo de facer eu, vale? Se é algo de formación, bueno, pois tedes que ir ao apartado de formación, que é o 5.1, de formación superada, se tedes algún curso non puntuado. Iso sí, eu que faría, igual que fixo David, antes de reclamar algo que non teño claro, vale? Porque, por exemplo, o caso de David ten unha explicación, entón David igual está perdendo aquí o tempo reclamando, fai isto, pensa que lle van ter en conta, e depois resulta que lle ven outra vez denegado e tampouco sabe por qué. Entón o que vos recomendo é que vaiades a unha organización sindical a que vos queirades, e vides a CIGA, pois moito mellor, pero podedes ir a calquera sindicato e van vos dicir, pois, ou deberían dicirvos se puntúa tal cousa, se non puntúa, por que non puntúa ou por que puntúa, vale? Entón, bueno, unha vez que rematedes de facer a alegación, tedes que baixar ata baixo de todo e pulsar aquí en guardar. Vale, tedes que facer todas as alegacións nunha instancia, non tedes que facer guardar unha, presentala, agora quero reclamar un curso, guardar o curso, presentalo, no, porque só vos van contar a última, vale, facedes todo xunto aquí. E despois que guardastes, pois dades a volver, vale, e agora tedes que ir outra vez aquí abaixo, buscar outra vez onde estaba o da reclamar, e aquí debaixo onde pon PDF reclamacións, o de PDF baremo non vale absolutamente para nada, pero pulsades aquí onde pon PDF reclamacións, e isto o que vai facer é enviarvos ao buzón de informes, que é esta sección que tedes aquí, esta sección que tedes aquí, vai vos mandar esa alegación que acabades de facer, vale? Entón, abrides o buzón de informes e xa vedes aquí que teño unha alegación ao baremo da miña instancia de Pablo Rodríguez Vila, vale? Descargadela pulsando aquí para o vosso ordenador, vale, e vou vola xa ensinar, sería esta que tedes aquí, alegación baremo. Vale, entón simplemente o que vedes é que aparece o mesmo que había na instancia, vale? E onde eu fixen a alegación que era no 3.3, vedes que aquí aparece o que eu escribín. Vale, consta no meu expediente persoal que posúe un B2 de lingua galega obtido na EOI de Lugo e solicito que se bareme. Foi a alegación que fixen eu, vale? Agora, unha pregunta moi habitual. Aquí veñen para asinar digamos dúas follas. A primeira é as alegacións que acabades de facer e a segunda son alegacións relacionadas con publicacións, vale? Porque estas alegacións digamos que van a outra comisión distinta, vale? Se alguén non quere reclamar publicacións e non quere entregar esta folla, pois que non a entregue, pero se as imprimides todas xuntas, vale, vai vos ir na última páxina, entón ides ter que entregala si ou si, vale? Non pasa nada tampouco por entregala. Entón, a dúbida que ides ter é seguramente se ides ter que asinar isto á man, imprimilo ou enviálo directamente así. A ver, a lógica e o que faría eu sería enviálo directamente así, pero lembro anos nos que houve problemas por non asinar este tipo de cousas. Entón eu, a xente que ven ao sindicato, por exemplo, hoxe fixen unha renuncia, fixen varias reclamacións pola tarde,
En todas fixen o mesmo, que foi imprimilo, darlo a asinar á persoa, asinou, escaneino e volvín a ter o documento escaneado, vale? Ou se tedes certificado digital, pois asinádelo. Eu penso que teño aquí o certificado digital, entón podedes, por exemplo, pois asinar digitalmente. Eu vou facer aquí, non sei que asinatura está posta siquiera, pero bueno. Esta. Vale, agora agardo, e no meu caso, pois xa estaría así asinado como vedes, vale? Entón, bueno, asinades manualmente ou así. Xa digo, eu se fose para min enviaríos sen asinar, pero como faigo cousas para a xente, quedame máis tranquilo que facendo que me asinen, vale? Entón, nada, despois o último paso que nos queda é ir á sede electrónica, que aí aquí ides ver onde hai outro pouco de lío. Parecíame, sinceramente, máis doado ou menos complicado este procedimento ano pasado, pero bueno. Ides á sede da Xunta, identificadesvos, e ao identificarvos, vale, eu non sei porque xa aparezo identificado, vale, esperade, deixademe sair. Non aparecía identificado, vale. Volvo aquí. Nada, ides á sede da Xunta e pulsades aquí onde di área privada, vale? Entón, ides ter que identificarvos. Entón, como vistes antes, aí aparecía a min o de a miña carpeta persoal, a miña carpeta profesional. Entón, se alguén entrou directamente na carpeta profesional, vais a topar con isto, vale? Vais a topar ca carpeta profesional e se buscas en expedientes, aquí vedes que non aparece o ED 012A, vale? Porque non está na carpeta profesional, está na carpeta persoal, vale? Entón, por se alguén se lía, que saibades que é na carpeta persoal, tedes que seleccionar aquí carpeta persoal e agora si buscar aquí o concurso de traslado do ano do 2025. No meu caso é o procedimento ED 012A e no voso tamén vai ser o ED 012A. E aquí vedes, vos se tedes máis procedimentos, buscadeo, porque non ten por que ser o primeiro que apareza. Isto simplemente quere dicir que non presentei nada, no meu caso desde o CXT, pero vos pudestes presentar algunha cousa. Entón buscades o ED 012A do 2025 e pulsades en accións. E, como estamos facendo unha alegación ao baremo, pulsamos en alegacións. Agora continuar, vale? Agora aquí é importante que ao facer unha alegación tedes que escribir algo aquí, senón non vos deixa continuar. E de lo ver agora, aquí vou poñer alegacións. E se non cubrides aquí nada e lle dades a paso seguinte, pois non deixa seguir, vale? Marca isto como un erro. Entón aquí simplemente podes facer un resumo de todo o que alegastes. Eu vou poñer resumo do que se alegou previamente. E agora sí que vos deixa seguir pulsando en paso seguinte, vale? Ui, que erro tiven eu máis. Perdón, vale, hai que seleccionar aquí abaixo, que se me olvidaba, a unidade responsable do procedimento. Non ten ninguna complicación porque só vos vai aparecer recursos humanos. Entón pulsar recursos humanos e agora sí, paso seguinte. Vale, e no paso seguinte aquí non vos olvidedes, porque é moi importante, porque non sei a primeira persoa que se olvida, de engadir as alegacións. Entón, poñedes aquí, engadir un documento, alegacións ao baremo, continuades e agora pulsades en examinar e buscades a alegación que no meu caso estaba aquí, vale? Aquí nada, saeme un aviso de que o nome do documento era longo, entón que mo cortan, non ten incidencia ninguna, simplemente cortan automáticamente xa, vale? E outra vez paso seguinte e agora asinar e enviar. Neste momento, se o fixestes con chave 365 como a min, vai vos enviar unha mensaxe ao móvil a sede da Xunta para que a poñades aquí, e ao poñela aquí pulsades en continuar e vamos a ir os recibos de presentación e a copia da solicitude. Con iso xa estaría feita a alegación, vale? Tamén non o dixen, pero aquí se queredes podedes descargar o documento, ver que estades achegando correctamente o que queredes, vale? Eu no meu caso lembrade que a asinara por aquí, por algún sitio aquí, vale? Entón estaría entregando perfectamente, vale? E con iso estaría a alegación. Bueno, para renunciar tedes que ir á mesma página web, www.edu.xunta.gal/cxt, tedes que identificarvos tamén con chave 365, certificado digital ou usuario de educación, e unha vez que vos registredes, ides aquí a participación, vale? En participación escolledes o concurso no que participastes e o que queredes renunciar. E isto é moi fácil, porque abaixo de todo aquí ides a topar esta sección de renuncia ao concurso. Entón, para renunciar,
marcades este check aquí e pulsades en renunciar. Vale, vedes este aviso de operación realizado con éxito. E agora, outra vez abaixo, agora vedes que á dereita de onde pulsastes en renunciar aparece xerar PDF de renuncio ao concurso, vale? Entón, xeramos o PDF. O PDF fainos o mesmo de antes, envíanolo ao buzón de informes. Entón, rescatamos de novo o buzón de informes aquí no menú da esquerda e vedes que teño aquí xa a renuncia. Debaixo teño a alegación que acabo de facer antes e agora aquí está a renuncia ao concurso. Pulso e vedes que aquí teño xa a miña renuncia, vale? Vou na descargar, gardo e agora o que vou facer é abrila e vou na asinar, vale? Aquí digo o mesmo de antes. Eu como esta é pa min, non a asinaría, pero como estou facendo no vídeo moita xente pode que faga o mesmo que a min, porque xa tiven algún caso problemático nese sentido, entón o que vou facer é asinala, e a vos o que vos recomendo é que asinedes, se non tedes certificado digital, descargadela, asinadela a man, sacades unha foto, volvedela a subir ao vosso ordenador e listo. Eu vou na asinar digitalmente, vale? Firmar digitalmente e vou asinar aquí. Aí. Non me vai poñer o lugar porque teño, creo que a asinatura configurada, bueno, non sei se pode poñer o lugar, bueno, da igual. Asinar, vale, e agora gardo, vale, e xa teño guardada a miña asinatura. Entón, agora volvo, casi sallo do OBS, casi pecho a conexión sin querer, bueno. Nada, isto podo pechalo porque xa me queda aquí como documento de renuncia, entón agora o que teño que facer é ir outra vez á sede da Xunta, vale? Se non vos identificastes, identificades vos, vale? Eu vou facelo desde o principio. Entón vou chegar outra vez á sede da Xunta. Pulso en área privada. Aquí o mesmo de antes, danos a escoller entre carpeta persoal ou profesional. Lembrade que o CXT vai estar na carpeta persoal, entón pulsade en persoal, identificadesvos. E agora buscades o CXT pulsando aquí en expedientes, vale? Buscades o procedimento ED012A e pulsades en accións. E agora renuncia. Non alegacións como antes, agora renuncia. E pulsades en continuar. Aceptades este aviso. E agora aquí podedes, isto sí que vos lo deixa saltar, non é como no caso da reclamación que había que poñer algo aquí se non dábanos un erro. Aquí podedelo deixar en branco, o de expediente tamén se pode deixar en branco, non hai que poñer nada. En unidade responsable do procedimento, que se me olvidou antes, pois aquí pulsades o Dirección Xeral de Recursos Humanos, só hai unha opción, non ten perda ninguna, vale? E pulsades en paso seguinte. Vedes que non me fixo falta poñer o de motivo de renuncia, vos se queredes poñer o motivo, poñedeo. Agora temos que engadir a renuncia, non vos olvidedes de facelo, vale? Hai que engadir a renuncia e seleccionar, bueno, pulsei aquí e xa se me abreu para seleccionar, pero se non pulsades en examinar e subides a renuncia, vale? Que é esta. Outra vez o nome do documento é demasiado longo, entón vaise cortar automáticamente, simplemente hai que esperar uns segundos e xa está. E agora paso o seguinte. Eu aquí o que vou facer vai ser descargar o documento para ver que estou enviando asinado. Sí que estou enviando asinado. Así que nada, espero aquí un momentiño, doulle a asinar e enviar. Chega vos ao móvil unha mensaxe. De feito, xa vedes que me chegou a min agora aí a mensaxe. Pon aí xunta non sei que, chave 365. E nada, aí ven un código. E claro, agora teño dous códigos porque teño de antes, entón o último é este de aquí, vale. 335 110. Pulsades en continuar, unha vez que escribistes o código. Isto é se o fixestes con chave 365, vale? Xa era vos o xustificante de presentación e solicitude asinada. Hai xente que a imprime, eu non imprimo porque xa estou xa teño aquí na sede. De feito, ensinovos agora como recuperales as queredes volver a ver. Se non fixestes con chave 365, seguramente ides ter que usar autofirma, por exemplo, se o fixestes con certificado digital para asinar a solicitude, vale? E xa digo, se imaginadevos que por calquera cousa
saístes, como acabo de facer agora, e queríades consultar a documentación de conforme o fixestes ben. Entón, para consultalo, tens que ir a expedientes outra vez, buscar outra vez o procedimento de 012A, que xa vedes que agora aparece que o modifiquei o último cambio o 23/2, que é hoxe, ás 22:32, que é hai un minuto. Entón, se pulsades aquí directamente, e ides aquí a rexistro, que foi onde pulsei eu, aquí vedes que aparece xa a renuncia, vale, do 23, isto todo é de hoxe, vale, sería o que fixen hoxe, e incluso podela descargar e vela aquí no vosso ordenador, por se vos quedou algunha dúbida, vale. E nada, con isto xa estaría presentada a renuncia ao CXT e a reclamación que fixamos antes.